Saúdos, benvidos ao longo deste programa. Imos dar a benvida ao novo ano, un 2026 que chega quentiño. E farémolo entre titulares, os que nos deixaron 12 meses moi intensos, nos que houbo pouco tempo para o descanso informativo. O ano comezaba cunha vaga de roubos en distintos lugares de Castrelo de Miño. La madrugada del domingo para el lunes, pues intentaron entrar ya por segunda vez en el establecimiento. Rompieron la puerta y ahí falta una puerta, como podéis ver. Y aquí forzaron también esta. Y llegaron a entrar o? Sonó la alarma. Y sonó. Entón, sí, se escaparon porque sonó la alarma, entón debieron coger miedo. Pero bueno, es la segunda vez, la oleada de robos en Castrelo desde el verano para aquí es muy grande. A ver, es un núcleo de gente mayor y ya es mucho. Es decir, a mí no me sirve que la Guardia Civil me venga de día, porque realmente a mí de día no me entran, me entran de noche a las casas. No, no son puntuales porque yo te puedo decir que a lo mejor desde el verano para aquí debemos llevar 40, ¿eh? Hay gente que ya no pone denuncia. A ver, si yo pongo denuncia, tú pones denuncia, el otro pone denuncia y al final... Sí, es cierto, la denuncia hay que ponerla porque si no, no constan. Pero si nadie hace nada, ¿qué voy a perder el tiempo poner una denuncia? Desprotegida de todo, porque además aquí no hay vigilancia ninguna. Porque aquí vienen, se ponen ahí a hacer control, pero no van a donde tienen que ir, no van a revisar, no van a ver donde roban, están robando en un sitio y ellos siguen ahí. O sea, hay un descontrol total, total. O sea, semana, sí, aún no terminó, pero bueno, hubo tres que hubo aquí en la tienda esta de aquí, esa tienda, ahí ya la robaron casi tres veces ya, la robaron tres veces. Ahora, con unas puertas que tiene gordas de castaño, ellos se las destrozaron, se las destrozaron. Por la parte del Oaio. En Oaio ya hubo una señora que le fueron dos veces ya. Dos veces. Recientemente. ¿Eh? Recientemente. Habrá, no, habrá 15 días ou un mes por aí, sí. Habrá... Y miedo, sí. Que está uno, mira que andan por ahí unos que no sé qué, unos de San Esteban, yo no sé qué, ni los conozco, que dicen que andan por ahí, que tienen robado. El año pasado, otro año, ahora este año, como ellos no estuvieron aquí, ahora vinieron para acá, está la gente, ¿sabes? Esperando que puede pasar algo. Porque... Todas as personas que están solas, claro, porque... Pero bueno, sí, a ver si fan algo. Xa entraron e mudaron a casa prácticamente. Levaron calefactores, televisor, un tendedero, unha estufa de butano, bueno, enseres. E cocinaron allí, E cociñaron tamén. E a roupa das camas, todo eso hubo que... O grupo ourensán Sociedad Textil Lonia chegaba a un acordo para adquirir o 100% da emblemática marca de moda francesa Christian Lacroix. A compra supuxo unha decisión empresarial dos irmáns Josefina, Jesús e Javier Domínguez. Desta forma, a compañía ourensá amplía o seu grupo de marcas e reforza a súa presenza internacional no mundo da alta costura e o luxo. O 10 de xaneiro inaugurábase a área de estacionamento segura e protexida do polígono de San Cibrao das Viñas. En Galicia e a nivel España hai algún máis, pero non con este nivel e con esta certificación ouro, como decía José Antonio. Quero agradecer, por suposto, o compromiso do presidente da Xunta de Galicia, que fai menos de un ano, recén gañadas as eleccións á Xunta de Galicia, creo que tan só 10 días despois estaba aquí neste mesmo recinto comprometéndose xunto co presidente da Deputación de Ourense a facer esta infraestructura. A muller acusada de provocar os incendios que en agosto de 2022 cercaban a localidade de Verín, foi condenada a 3 anos de prisión e o pago dunha multa durante 18 meses a razón de 2 euros diarios. A muller, que traballaba como operaria do servizo de limpeza municipal, foi identificada xunto ao seu vehículo como a responsable de iniciar uns 20 focos distintos en 2 días. Finalmente, tras 2 goles na segunda parte, o Valencia apeaba ao Ourense Club de Fútbol do sono de la Copa del Rey. Eso sí, o Couto vibraba cunha festa futbolística na que o calor do público superou o frío. Pola mañá, o ambiente xa se notaba no barrio. Pues sí, la verdad que sí. A la hora de hacer bocadillos y a la venta de bebidas tenemos mogollón de gente así de golpe. En cuestión de 2 horas antes del partido, sí, sí que viene mucha gente. A última experiencia co Valencia. Co Valladolid moi ben, a verdad, foi mellor a do Dépor foi estupenda, eso foi, non se entraba nos locales. E hoxe dicen que, bueno, xa ves os aparcamientos, non hai onde aparcar, e dicen que puñeron 2 gradas supletorias, esperemos que sea unha locura que ganen, a ver se ven outro máis superior. Esperamos bastante gente, estamos muy preparados con bebidas, con todo a tope pa que sea, esperamos que sea una buena tarde y que venga bien esto para Ourense también. Y con el Depor lo notamos bastante, porque hubo mucho ambiente por la zona, tanto para mí como para los compañeros también de al lado. Sí. A posible reapertura dunha céntrica discoteca na rúa Valle Inclán, pechada e precintada polo Concello hai 5 anos, facía saltar as alarmas entre a veciñanza. El Ayuntamiento de Ourense dejó de resolver un expediente de caducidad que se incoó 4 veces y se archivó tras 4 veces, y dejó de resolver un expediente de reposición de legalidad por obras realizadas sin licencia y que afectaban gravemente las condiciones de la actividad. Gracias a eso, ya que ahora los propietarios del local han presentado una solicitud que pretende supuestamente dejar el local en las condiciones en que se encontraba en el año 82, según un informe al que he tenido acceso esta mañana, jurídico, sería posible, según ese informe, la reapertura de la discoteca, con las condiciones supuestamente en que se encontraba en el 82. Evidentemente eso es algo inadmisible. A estación de esquí de Manzaneda abría o 31 de xaneiro despois das intensas nevadas, con 14 quilómetros e medio esquiables e 19 pistas en excelente estado. Pois a verdade é que máis non se pode pedir. Parece que hai bastantes espesores, estamos pasando xenial. Tampouco somos uns profesionais. <laughs> Aínda non se me dan moi ben, estou empezando, pero bueno, cada vez un pouco mellor. É cuestión de coller confianza e ir practicando. Non tiña, o sea, non tiña expectativas e está moi ben. Moita xente, moito ambiente, moitas, bueno, bastantes pistas. <laughs> Moi ben. Bueno, pois pa ser o primeiro día de neve do ano da temporada de Manzaneda é un diazo espectacular, nin gota de aire, un clima, pois, un día impresionante, a verdade, que presta a vir así, a xente axusta, que non tes que esperar nin no hotel de nin nada. Diazo, vamos. No, eu solo fago snow de momento. Levo toda a vida facendo e nunca probei os esquís, dáme medo eso de ir cos dous pés soltos por aí adiante. <laughs> Hoy fue una jornada llena de primeras veces también, especialmente para los más pequeños, como este recién nacido de tan solo un mes. Ya venía cuando era pequeña con mis padres y este año nos toca repetir, pero con, bueno, tengo ahí el peque escondido jugando a lanzarse pelotas con el padre y al de un mes aquí calentito conmigo. Este sí que será la primera vez que sí, viene, esta es la ¿no? primera. <laughs> Quedamos ya esta noche que pasó. Y hoy ya volvemos, venimos a pasar el día simplemente, a lanzarnos por aquí. Cuando sean mayores ya veremos si hay esquiso, pero por ahora a lanzarse por aquí, por las colinas. Y el padre hace snow y yo esquié de forma amateur, pero sí esquié. Bueno, la verdad nos ha gustado mucho, supera nuestras expectativas, la verdad. Pensábamos que de pronto no iba a haber tanta nieve y nos sorprendió mucho que hay bastante para divertirnos. Es su primera vez en la nieve y pues creo que le va a gustar mucho la experiencia. Sí, nos coincidió muy bien porque ya habíamos reservado hace una semana y algo más y esta es la primera vez que vemos la nieve, ¿verdad? Sí. Bueno, yo ya la había visto así algún de pequeña y tal, pero tanto como ahora, como hoy, no. Esta es la primera experiencia, si nos gusta, a lo mejor. Pero bueno, en principio bien, ¿no? Sí. Sí, bien. Repetiríais. Sí. Universidade de Vigo celebrou o acto conmemorativo do 50 aniversario dos estudos universitarios en Ourense, percorrendo o camiño do persoal colectivo, membros que foron ou son da comunidade universitaria e representantes de numerosas entidades compartiron lembranzas, anécdotas e emocións nunha homenaxe á historia do que hoxe é o campus de Ourense e do colectivo que o fixo posible. Somos agora o fruto do traballo de moitísima xente que traballou durante moitos anos con moitísimos esforzos. Esa é a verdadeira riqueza, o verdadeiro capital que temos neste campo, o capital humano que temos. O capital humano é que traballou e traballa con moitísima ilusión, colaboración e lealdade por facer sempre día a día un campus mellor. En febreiro unha noticia sorprendía en Padrenda, a detención dun menor por enaltecemento de terrorismo xihadista. En Ourense, Jácome quería cancelar os xoves de compadres e comadres infantís, pero as familias poideron máis e o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia tumbaba a concesión millonaria do servizo de limpeza do Concello de Ourense. A Audiencia Nacional detiña a un menor de Padrenda por adoutrinar e enaltecer o terrorismo islámico. O mozo foi internado nun centro en réxime pechado en Madrid. Actuaba como lobo solitario, membro dunha familia totalmente normalizada. Pasaba horas en internet consultando o ideario islamista radical. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia rexeitaba autorizar a navegación sen motor e o baño no encoro de Cachamuiña. A sala rexeitou así a solicitude do Concello de Pereiro de Aguiar, concluindo que as razóns da Confederación Hidrográfica Miño-Sil para a súa prohibición son xustificadas para protexer a saúde pública. As ampas do Ceipa Amadeo Barroso, as Mercedes, Inmaculada, Irmáns Villar, Mestre Vide, Couto, Prácticas e Vista Hermosa presentaban un escrito no Concello no que exixían que o goberno municipal rectificase na súa decisión de eliminar da programación do Entroido a celebración escolar dos xoves de compadres e comadres na Praza Maior. A presión das familias obrigou a Jácome a rectificar. A xestión económica do alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, sufría un novo golpe. Despois de cancelar o concurso para adxudicar o servizo de autobús, o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Xunta invalidaba a licitación do millonario contrato de limpeza e recollida de lixo. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ratificaba a condena de 13 anos e medio de prisión imposta pola sección segunda da Audiencia Provincial de Ourense a Martiño Ramos por abusar sexualmente e de maneira continuada dunha alumna desde que ela tiña 12 anos. Ademais, segundo recollía a sentenza, o acusado estableceu conversación coa vítima a través dunha rede social usando un alias para que lle enviara fotografías e vídeos íntimos. No mes de marzo cumpríanse 5 anos desde o decreto do estado de alarma e chegaba unha nova condena ao alcalde de Ourense por acoso a unha funcionaria. Down Ourense inauguraba por fin as súas novas instalacións. O Grupo Provincial Socialista pediu no pleno que a Deputación de Ourense se involucrara no mantemento da escola infantil A Casiña, unha escola asentada sobre terreo público no barrio das Lagoas, xestionada desde hai 17 anos por Cáritas. Días antes, a entidade anunciara o seu peche. Finalmente, sería a Fundación San Rosendo a que asumiría a xestión. O futuro deste barrio pasa porque moitos dos pais e nais que viven neste entorno deberán trasladar os seus fillos e fillas a outros centros de a cidade de Ourense, donde posiblemente haxa ou non praza para eses pequenos. O único centro educativo de 0 a 3 anos que hai nas Lagoas está no entorno do campus da Universidade de Vigo, pero cunhas plazas limitadas tamén para o persoal, traballadores, pais e nais, profesores e incluso alumnado que acude a ese centro. O 14 de marzo cumpríronse 5 anos desde o decreto do estado de alarma en todo o territorio nacional para afrontar a situación de emerxencia sanitaria provocada polo COVID-19 en España. Así o lembrábamos en Ourense. Que lo pasamos de mal, que nos estropeó la vida y las amistades y todo, ¿verdad? Porque vino a estropearlo todo. Esperemos y deseemos que nunca vuelva otro COVID. Pero casi, eso es lo que queremos. Estamos muy, muy, muy continuamente también con cositas raras desde que vino el COVID, ¿eh? Que si no sé qué, que si antes respirabas bien, ahora respiras mal. Como que se quedaron secuelas del COVID. Yo las veo, ¿eh? En mí. Yo lo recuerdo clarísimo. Había quedado con mi amiga de salir a las 6 y ya nos encerraron y no hubo 6. Ni 7 ni 8, ya no pudimos salir más. Y entonces, ¿qué nos salvaba? Las ventanas. Las ventanas. A mí otra cosa que llevé muy mal fue no poder ver a mi hijo, que claro, no podía venir. Entonces yo lo llevaba fatal también. Entonces lo llevamos muy mal. Muy mal. Nos encontramos muy solas, las que no tenemos maridos, inclusive, solitas, solitas. Teníamos los hijos cerca, pero los hijos nos dejaban la hija, le daban permiso unos media hora, así a Monse, para que me trajera. La policía estaba allí delante y me ponía las cosas delante de la puerta, o sea que fue tremendo aquello. Y de ahí vinieron muchas, muchas depresiones, ¿eh? Fue muy duro, pero bueno, estamos pasando, ¿no? Vamos pa'lante. Me parece que todavía estamos en riesgo. Pasa que la gente lo está tomando como que muy deportivamente, pero todavía estamos en riesgo. Sí, lo recuerdo porque además yo fui de los primeros también en tener COVID aquí y estar ingresado. Entonces, pues sí lo recuerdo y mal. No me tocó justo en Orense, me tocó donde vivo, al lado de Allariz, en Gundiás, pero sí lo recuerdo mal. Sí, fue una situación muy mala. Seguimos en una situación complicada, pero aún así ya bastante mejor, por supuesto. Sí, complicada porque el COVID lo sigue habiendo, a ver, y como eso, enfermedades respiratorias igual, pero sí, bastante mejor, sí, eso sí. Lo vi como una cosa bien hecha, porque de no ser así, no sé, aparte que es muy difícil acertar, ¿eh? El porvenir no es tan fácil acertarlo. Yo creo que cuando nos encerraron, que estuvo muy bien para que no se expandiera tanto el virus. Pienso que se expandió igual, porque yo ya lo había cogido antes. Pues bastante mal. Además trabajaba en el hospital, con lo cual peor. Pues lo recuerdo casi como un sueño. Tampoco te, ya, fíjate, se me ha olvidado hasta El año en el que ocurrió, bueno, yo soy de un pueblo de Valladolid, entonces, bueno, en un pueblo pues era como más fácil salir, ¿no?, a despejarte que vivir en una gran ciudad. Y me parece que fue un sueño, me parece que fue un sueño. Ahora creo que fue muy grave, pero que el miedo era muchísimo mayor que el que, no, que luego, aunque fueron consecuencias muy graves, hubo mucha gente que falleció, pero bueno, era algo nuevo que nunca habíamos vivido. Yo en aquel momento pensé que si me cuentan que voy a vivir esto, no me lo creo. Para mí fue algo increíble. O sea, es algo que todavía no me cuesta asimilar y afortunadamente pues queda atrás. La nueva normalidad no es nada parecida a lo que ocurrió antes del 2020. Aún en los centros de salud se medio mantiene, pero bueno, yo creo que la gente rápido internalizó que hubo una pandemia y realmente no tenemos ningún tipo de precaución. La gente anda con catarro, nadie usa mascarilla en los centros de salud, tienes que obligarles cuando los sanitarios siguen aún protegiéndose, estando pendientes. Yo me imagino que debe haber muchísimos casos, pero por supuesto en la prensa no salen porque la gente lo olvidó, ya pasó, normal, ha pasado mucho tiempo. Creo que eso es lo que más me impacta, de que algo tan grande que marcó la vida de tanta gente y que mucha gente, pues desgraciadamente perdió la vida también, muchos negocios cerraron tal, esta nueva normalidad fue como que listo, ya, lo olvidamos. O xulgado do Social número 2 de Ourense condenou o concello e o alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, a cesar nas súas conductas de acoso e abonar máis de 48.000 euros en concepto de indemnización por daños morais e a incapacidade temporal a Estela González Iglesias, funcionaria municipal e ex xefa do negociado de comercio. Motivo do Día Mundial do Síndrome de Down, a Asociación Down Ourense inauguraba o seu novo local, unhas novas instalacións nas que agora pode ofrecer un mellor servizo ás familias usuarias. Este nuevo espacio está diseñado para ser mucho más que un simple edificio. Es un lugar de encuentro, de aprendizaje, de empoderamiento. Un lugar en el que cada persona, independientemente de su discapacidad, encontrará los recursos necesarios para desarrollar su potencial, aumentar su autonomía personal y disfrutar de una vida plena. Nuestro objetivo es brindar apoyos personalizados a lo largo de todo el ciclo vital, para que cada miembro de nuestra asociación pueda tomar las riendas de su vida con independencia y dignidad. O goberno local anunciaba o traslado da oficina de turismo que o concello tiña nos baixos dos Xardíns Padre Feijó a unha nova ubicación, concretamente o edificio administrativo da Praza de San Martiño, por ser un lugar emblemático da cidade, aínda que a nivel interno e segundo puido saber o BNG, as razóns que o executivo local aducía son os altos índices de gas radón existentes no local da rúa Isabel a Católica. O xurado popular considerou culpable a acusada dun delito de homicidio co agravante de superioridade pola morte de Leticia Sanabria. A decisión tomouse con 7 votos favorables de 9. Durante toda a semana, a Audiencia Provincial avaliou as testemuñas da acusada e as conclusións dos forenses tras a autopsia do corpo da vítima. Despois de anos de retrasos, en abril, o Goberno central aprobaba por fin o saneamento do río Barbaña. Abril foi tamén o mes no que morría o Papa Francisco e no que confirmamos que sen luz non somos case nada. O Grupo Municipal Socialista confirmaba que o goberno de Jácome perdera de novo a oportunidade de rehabilitar con fondos europeos o antigo cárcere de Ourense. Pero nós o que si confirmamos a día de hoxe é que o Concello de Ourense perdeu esa posibilidade de subvención por incumprimento de dous requisitos básicos, que parece mentira, pero é así. Un deles é que non acreditou convenientemente a declaración de BIC da antiga cárcere provincial e outro deles que non acreditou suficientemente a dispoñibilidade de crédito, a retención de crédito correspondente á aportación orzamentaria do Concello nese proxecto. Digamos que dous requisitos que eu penso que serían facilmente cumpribles por calquera administración pública. Dito esto, para nós é un fracaso máis do alcalde de Ourense e do seu equipo de goberno municipal. Tras anos de retrasos, o goberno aprobaba por fin o proxecto técnico de saneamento do río Barbaña e a construcción da nova depuradora de San Cibrao. Ourense Sound Fest celebrou o seu 10º aniversario cun concerto moi especial, o dos irmáns Ferreiro, que actuaban no teatro principal. O Papa Francisco falecía o 21 de abril, un día despois da súa última aparición en público, coincidindo co domingo de Resurrección. Bueno, es un momento de dolor, evidentemente, porque es como cuando en una familia muere un padre, ¿no? El Papa es el padre de todos los católicos, de toda la Iglesia Universal, es el pastor y además, bueno, pues nos lo demostró en estos años de pontificado, ¿no? Ourense foise a negro trala caída global da rede eléctrica que deixou sen suministro a Península Ibérica o luns 28 de abril. O impacto foi masivo. En Taboadela, tres persoas dunha mesma familia apareceron sen vida na súa casa como consecuencia da inhalación de monóxido por unha mala combustión do xenerador que encenderon a causa do apagón, xa que o pai precisaba respiración asistida. O Aceites Abril Club Voleibol Ourense fíxose co título de campeón da fase final da Primeira División Nacional Feminina de Voleibol que se disputou en Ourense. Isto deulle dereito a xogar esta tempada na Superliga Feminina de Voleibol. En maio, dous casos de violencia de xénero cuns 5 días de diferencia conmocionaban a provincia. Sucedían no Barco de Valdeorras, en Verín. Os bombeiros do Parque de Ourense denunciaban públicamente a situación que estaban vivindo como consecuencia dos impagos por parte do Concello, que non cumpría o fallo do Tribunal Supremo do 1 de outubro de 2020, que obriga definitivamente a abonar os pluses de nocturnidade e festividade. O 20 de outubro do ano 2020, a propia Administración, a través da Mesa Xeral de Negociación, recoñeceu o pago de devanditos pluses durante os períodos de vacacións, licenzas, permisos ou situacións de baixas laborais por enfermidade ou accidente, así como atrasos xerados durante todos os anos que non se nos pagaron. Porque hai que recordar que se nos levaba roubando ese diñeiro dende hai 20 anos. A Administración rouboulle aos seus traballadores durante as vacacións e durante as baixas gran parte do seu salario. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ratificou a condena de 22 anos e medio de prisión o autor do asasinato en Velle. O inculpado acoitelou a Ana Balboa, causándolle a morte, e deixou ferido de gravidade o seu mozo Álvaro Blanco, cando na madrugada do 19 de febreiro de 2021 chamou á porta da súa casa na Batundeira, en Velle. O 15 de maio executábase o desafiuzamento da cafetería Gavia, ubicada no Xardín Xaponés, tras varios meses de situación irregular. O proceso remóntase a outubro de 2024, cando o Concello declaraba nula a cesión da explotación comercial do establecemento. A Garda Civil, no marco da Operación Vértigo, detiña a 8 persoas pertencentes a unha organización criminal adicada ao roubo con forza en vivendas habitadas. Que se trata de una operación que es conjunta con la Unidad de Policía Judicial de Zona. No podemos obviar que, bueno, como saben, estas estructuras que de alguna manera son cuasi empresariales, tienen una zona que es la zona de modus vivendi, y a partir de ahí se mueven por absolutamente todo el territorio peninsular. Nosotros hemos sido sufridores de una oleada que estaba perfectamente organizada y planificada, pues concretamente en unas fechas que, como ustedes conocen, son habituales de determinados señores que vienen a pasar las vacaciones, concretamente en avión viaje, ellos sabían perfectamente a lo que venían. Coincidindo coa celebración do Día das Letras Galegas, Vilanova dos Infantes vestía o traxe tradicional para acoller a romería etnográfica Raigame, unha cita que se enmarca dentro do proxecto de posta en valor do lugar. Este ano as homenaxeadas eran as cantareiras, así que non podían faltar. Caso de violencia machista no Barco de Valdeorras. Unha muller tirábase dun cuarto piso pedindo axuda, fuxindo da súa parella. A vítima acudira ao cuartel da Garda Civil unhas horas antes para preguntar como podía separarse del, pero non puxera denuncia. Soraya, unha muller de 35 anos, resultou ferida grave tras recibir dous disparos do seu marido. A moza activara o protocolo de atención por malos tratos e decidira abandonar a vivenda do matrimonio en Xinzo para instalarse no piso dos seus pais en Verín. O agresor chegou a disparar ata 7 veces á súa ventá. Os veciños e veciñas de Covadonga despertaban o 4 de xuño no medio dun dispositivo policial, a Operación Copérnico. E La Región desvelaba unha exclusiva que despois ocuparía as portadas da prensa rosa. Julio Iglesias mercaba a antiga casa de Manuel Cabezas en Piñor. Macrooperación antidroga en Covadonga, 150 axentes despregados na zona con apoio de helicóptero e drons. Levaron a cabo 10 entradas e rexistros simultáneos, inda que atoparon moitas dificultades, como os pisos búnker, lugares con portas blindadas e fiestras tapadas. Región facía saltar a exclusiva. Julio Iglesias mercou a casa de Manuel Cabezas e Ada Arroyo en Piñor para convertila no seu retiro en Galicia. Yo no sabía nada, empecé ya con los rumores muy avanzados. Sí, la verdad es que sí. ¿Cuándo se enteró o escuchó por primera vez que se vendía la propiedad? Pues creo que fue la semana pasada. Entonces, hoy, por el periódico. Por el periódico. No sabía nada del tema. Nada, ayer estaba él, cabeza y la mujer. Se levantó y nos vino a pagar unos vinos que nos conoce, que nos llevamos muy bien, pero no tampoco preguntamos ni sabíamos ni se comentó nada. Pois acábame de enterar, non tiña nin idea desta verdad, deixoume de pedra. Non escoitaras nada por aí? No, non escoitara nada hasta ahora. A Dirección Xeral de Urbanismo emitía un informe desfavorable polos erros atopados no documento do PXOM remitido polo Concello de Ourense á Xunta. Erros tan incomprensibles como que o documento presentaba datos de hai máis de 15 anos. A meirande parte das eivas sinaladas no informe da Dirección Xeral de Urbanismo parten da falla de actualización dos datos considerados nos cálculos do PXOM, que datan de máis de 15 anos atrás. En concreto, son datos relativos ao número de habitantes, ao número de vivendas existentes e á proporción de vivendas baleiras, a existencia ou carencia de acceso rodado público ás parcelas, a existencia ou carencia de redes de servizos urbanísticos de abastecemento de auga potable, de saneamento, de fecais ou pluviais, de alumeado público, etc. Datos que variaron notoriamente nestes últimos anos e das que legalmente dependen directamente as posibilidades que ten o Plan Xeral para prever o crecemento tanto residencial como empresarial, datos que a lei exixe a xustificar pormenorizadamente. 43 anos despois, Javier Pardo facía que o rally de Ourense quedase na casa. O piloto alaricano de Skoda ganou a edición número 58, tomando o relevo de José Antonio Rodríguez Peitos. Sí, como bien dices, un orgullo poder estar hoy aquí en primera posición. Pena que falta José y Alberto, pero bueno, hemos hecho un rally estupendo, muy duro. La organización ha hecho un recorrido que a priori parecía duro, pero no tanto como al final fue. Muchísimas bajas, nosotros hicimos un gran trabajo yendo muy regulares, sin cometer errores, o menos que nuestros rivales, y marcando un ritmo que desde la cual, incluso desde los test, vimos que era muy bueno. Y nada, agradecer a todo el equipo Recalvi, Skoda, a R. Vidal y a mi familia, y a David, que ha hecho un trabajo como siempre espectacular. Y nada, va por todos ellos y por nuestro querido Salva. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia absolvía finalmente o acusado da morte de Nerea Añel, revocando así a condena de 10 anos de prisión dictada en novembro de 2024 pola Audiencia Provincial e pechando xudicialmente un dos casos máis mediáticos dos últimos anos en Galicia. Ourense despedía o mes de xuño con 42,9 graos, a máxima temperatura para este mes do ano. Ademais da cidade, Arnoia, Vilamartín de Valdeorras e Leiro marcaban cifras históricas. Ana María del Carmen Blanco convertiuse o 17 de xullo na primeira muller en presidir a Audiencia Provincial e sen saír dos xulgados, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acreditaba o acoso de Jácome ao interventor municipal. Xullo tamén foi o mes no que entrou en funcionamento a polémica nova unidade de partos. A Sala do Social do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia considera acreditado que o alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, acosou laboralmente o interventor municipal, Gonzalo Alonso, ao abrirlle un expediente de revocación para cesalo do seu posto tras sometelo a distintos desprezos tanto nos plenos como a través das redes sociais. O 17 de xullo, Ana María del Carmen Blanco tomaba posesión como presidenta da Audiencia Provincial de Ourense, a primeira muller na historia da xudicatura ourensá en presidir o máximo órgano xurisdiccional da provincia. Asumía o seu cargo evocando a figura de Concepción Arenal. Ella nos enseñó que la ley no debe de ser solo severa, sino también justa, que detrás de cada expediente hay una persona y que el progreso de una sociedad se mide en la forma como trata a los más vulnerables. Como gallega, me emociona recordar que fue en esta tierra donde Concepción Arenal comenzó a levantar su voz contra la injusticia. Jácome lograba aprobar o seu primeiro orzamento en solitario grazas á abstención do Partido Popular nunha sesión na que Francisco Cacharro estreábase como secretario do Pleno. BNG e PSOE coincidían en falar dun pleno orquestado e paripé. Os tres grupos presentamos tres emendas de distinta natureza, como se acaba de explicar aquí. Desde a Oficina de Xestión Orzamentaria remítese un oficio ao coordenador xeral pedíndolle que informe respecto das emendas do PSOE e do BNG, pero non do Partido Popular. Sendo tres os grupos emendantes, só se pide valoración respecto das emendas de dous deles. A min só se me ocorre que isto teña a ver cun exercicio de clarividencia propio de Nostradamus por parte da Oficina de Xestión Económica, que xa sabía antes de que se producira que o Partido Popular ía retirar as emendas. Miren, todo o mundo, agás algún marciano recién aterrado, sabe que tiñan pactado o orzamento desde hai moito tempo. Son orzamentos que non teñen ningún tipo de contido político, ningún proxecto de cidade. Onde van as súas promesas electorais, señor alcalde? Onde vai ese parque acuático nos orzamentos, esas piscinas infinitas de Covadonga, de Barrocás? Onde van todas esas ideas eureka que vostede prometía e cos que intentaba convencer aos seus votantes? Onde se reflicten nestos orzamentos do Concello? Agora dirame que nos votamos en contra en non sei cantas modificacións de crédito que ninguén se acorda delas e dirá que, bueno, que a próxima promesa será outra ou fará unha cortina de fume ou un vídeo show mediático para que a xente se esqueza diso pero nós non nos esquecemos. Os traballadores do sector da alimentación en Ourense votaban por ampla maioría a favor do preacordo acadado entre a patronal e os sindicatos. A provincia deixaba de ter os soldos máis baixos en alimentación de toda Galicia. A nova unidade de partos do Chúo entraba en funcionamento en medio das protestas de matronas e nais. Desmentir que las matronas hemos sido las que no queremos una bañera. Nosotras en todo momento hemos querido una bañera, lo que pasa que no han encontrado, no han dado el espacio suficiente para localizarla, ¿vale? Para situarla en las condiciones de seguridad de las que hablamos. Obviamente una bañera tiene que estar dentro o cerca de donde vamos a estar las matronas. Entonces, nosotras siempre hemos querido bañera. La dirección no ha visto la forma posible de ubicar esa bañera. ¿Se han hecho mejoras desde el inicio, desde el proyecto inicial? Sí, han hecho mejoras, han puesto esas mamparas de aluminio que siempre es mejor que las cortinas, pero seguimos disponiendo de un único baño para todas las mujeres gestantes. Y no solo eso, sino que antes las mujeres en la planta compartían un baño cada dos y eso ya les generaba incomodidad, y ahora van a compartir una ducha y un baño para cada 4 mujeres. Y eso no es para un año, como lo que nos dicen a nosotros de paritorio, eso es para más tiempo, porque la planta va a quedar ahí hasta que se haga el edificio nuevo. Cachamuiña inauguraba unha nova pasarela, unha infraestructura que sustitúe a anterior, pondo fin aos problemas de accesibilidade que presentaba. Aproveitamos para facer unha actuación singular, unha actuación moi importante en donde, por suposto, garantizamos esa accesibilidade cunha pasarela diseñada para tal fin, pero ademais intentamos buscar tamén o entronque co entorno, porque estamos nun entorno natural e, por tanto, é esencial ese entronque co entorno que nos fai que efectivamente non chirríe a pasarela e se camufle perfectamente ou se adapte perfectamente a este entorno. Conseguimos, además da accesibilidade, pois outras prestacións como pode convertirse en miradoiro sobre o río Loña, neste caso a integración do río Loña aquí na cola do embalse e sobre o encoro. Ademais, as obras complementarias fixeron que a accesibilidade se prolongara con sendeiros tanto a un lado como ao outro da pasarela que fan plenamente accesible. Agosto comezaba cunha manifestación histórica reivindicando o dereito ao tren na Gudiña. O día 12 comezaba o inferno do lume que deixaría máis de 140 hectáreas calcinadas. Alfredo García anunciaba o 1 de agosto a súa dimisión como alcalde do Barco de Valdeorras. O relevo na alcaldía produciríase un mes despois e o cargo foi asumido por Aurentino Alonso. O sur oriental ourensán, interior e rural, levantouse para facer respetar os seus dereitos. A supresión de frecuencias en trens ata un total de 16 vítimas dun reaxuste decretado por Renfe a instancias do Ministerio de Transportes en vigor desde o 9 de xuño, prendeu a mecha da mobilización nunha cidadanía cansada de perder cada vez máis servizos básicos en detrimento das cidades e os grandes núcleos de poboación. O 12 de agosto comezaba a vaga de lumes. A Xunta activaba os protocolos de protección nivel 2. Varios focos simultáneos en Barreiros, San Cibrao e Seixalbo cercaban a cidade. En Manzaneda o lume chegaba á estación de montaña, obrigando a confinar a un campamento infantil. Ao mesmo tempo ardía na Mezquita, Gudiña, Maceda, Chandrexa de Queixa. Logo chegarían os incendios de Laza, Oímbra, Cualedro, Monterrei e así 20 días nos que o lume non solo queimaba monte. Xa ardía o outeiro ese. E ás 2 da mañá tocaron as campas co medo que viña o lume ao pueblo. E xa non dormí nada. E detuvérono aí na granxa esa, detuvérono. E onte, un por alá e outro por acolá. Pero como veu con tanta forza, nada se pode facer. Claro. Non había, como ardía Flariz, ardían eses pueblos de aí, nin viñeron coche bomba, ni nada con tempo. E ahora dá pena ver aí todo tirado aí. A casa alá queimada e agora aquí esta porquería ahora aí todo tirado, Dios mío. Traballando toda a vida como unha desgraciada. A provincia despedía a Marisol Novoa Fernández, presidenta da Confederación Empresarial de Ourense, falecida aos 66 anos despois dunha enfermidade que a tiña apartada parcialmente da vida institucional. En setembro, os entroidos de Manzaneda, Vilariño de Conso e Viana do Bolo recibían o título de Festa de Interese Turístico Nacional. O día 16, en Ourense, entraba en funcionamento o novo modelo de liñas do bus urbano que a día de hoxe segue a provocar as protestas da veciñanza. 1 de setembro, primeiro día sen lumes activos na provincia. Ourense comezaba a ver a luz ao final do túnel despois de facer fronte á peor vaga de incendios da súa historia. Segundo o sistema Copérnicus, máis de 140.000 hectáreas calcinadas. O Boletín Oficial do Estado publicaba o 11 de setembro a resolución pola que se concede o título de Festa de Interese Turístico Nacional aos entroidos de Manzaneda, Vilariño de Conso e Viana do Bolo, agrupados nunha solicitude conxunta. Caos na estrea das novas liñas dos autobuses urbanos en Ourense, a reducción de 33 a 16 liñas e a falta de información. provocaron retrasos, saturación de vehículos e barrios desatendidos. Eu vou po 21. E como lle afectou o cambio de Hombre, ás 9:30 tiña dentista. Estuve esperando 1h10. Arriba na avenida de Santiago. Ya me dirá, las madres que llevan los niños a los colegios, los que vamos a los médicos, los que vamos a traballar. Dígame usted se esto está bien. Eu xa levo aquí un bo rato esperando. O 13 puña máis de 15, pois sigue igual. Eu teño que facer a comida e pa casa atender unhas netas que me salen do colegio. Mir que tempos teño. Pois me han quitado dos líneas, el que tenía que haber cogido no aparece, el que cogía habitualmente, claro, tampoco ha aparecido y no sé si voy a llegar a trabajar. O sea que un poco desastroso. Eu estou do Comial, vivo do Comial. E claro, agora pa baixar para abaixo temos que ir por Seixalbo, despois subir por La Cuña, bajar pa abajo y despois ya nos trae al Parque San Lázaro, porque yo ahora voy al 21, pero ahora é número ven pa o 21, non sei. E despois para ir al Comial tengo que venir desde el 21, supongo hasta ahí, para coger el otro, para subir al Comial, el número 3 y después va por Seixalbo y sube para arriba. Y antes iban los rectos para arriba, y solo hay el 3. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude e o representante da Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Cristimil e a Torre asinaban o acordo para a adquisición dos terreos do Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa. Por fin, coincido contigo, hoxe se fai historia, non? E se fai historia e se fai xusticia. Eu creo que chegamos a un acordo moi bo para as dúas partes. Cando suelen decirse, eu que son terra de tratantes, suelen dicirse que cando o trato só é bo pa unha parte non é bo trato, non? O trato é cando é bo para as dúas partes, e isto non é só que sexa bo para a Comunidade de Montes, non é só que sexa bo para a Xunta de Galicia, sino que é bo para Galicia, non? Porque apuntas ti, aquí estamos ante un espacio que ten un valor patrimonial incalculable, temos uns dos xacementos arqueolóxicos máis destacados non só de Galicia, sino posiblemente de toda España. Temos unhas instalacións maravillosas, non? Non tiña sentido que este castro este así parado. Entonces agradézolle, pois, a Modesto, a todos os veciños de Cristimil e a Torre, a súa vontade de chegar a un acordo, a súa vontade tamén de xenerar paciencia, porque a veces a administración pública pois non temos a axilidade que a veces os veciños requiren, pero eu comprometíme con vós hai tempo de que tiñamos que chegar a un acordo, petaríamos en todas as portas, fun a Santiago 3 ou 4 veces, a miña parte aquí foi máis mediadora, sempre me puxen de lado dos veciños, dixen ao anterior conselleiro, a Xunta poderá dicir o que queira, eu se os meus veciños dixen arre, eu vou con eles. Teño clarísimo que para min o primeiro son os veciños e hoxe faise xusticia, e hoxe o principal motor que ten este concello, pois esperemos que bote a andar. O alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, acudía de novo aos xulgados, esta vez en calidade de investigado por un delito de prevaricación e outro de malversación de caudais, xa que presuntamente derivou fondos públicos en forma de recursos técnicos e persoal á súa televisión privada. Vaya merda. Termatalia celebrou en Colombia a súa sexta edición en América, concretamente na municipalidade termal de Paipa, departamento de Boyacá. Este evento representa una meta alcanzada, un propósito común que sacó lo mejor de nosotros para hacerlo realidad. Y lo más importante, un hermanamiento entre los municipios que tenemos termales y que nos movemos alrededor de esta línea para el desarrollo de nuestros territorios. A todos ellos, alcaldes, empresarios y facilitadores del turismo termal, mi abrazo y mi apoyo para continuar fortaleciendo esta línea de desarrollo. O auditorio municipal ateigado de asistentes servía como telón de fondo para a gala de inauguración da edición número 30 do Festival de Cine, unha edición que estreaba equipo e unha renovada imaxe da súa calpurnia. A Xunta de Galicia pechaba en outubro dúas residencias de maiores por deficiencias relacionadas coa atención aos usuarios, unha en Amoeiro, a outra en Xinzo. O edil Vázquez Barquero deixaba a súa acta de concelleiro coincidindo co apoio do Grupo Municipal Socialista Jácome para aprobar a enésima modificación de crédito. A Xunta pechou de xeito inmediato un centro para maiores en Cerval, Amoeiro, por graves deficiencias atopadas na atención e xestión. Algunhas familias denunciaban que os anciáns non eran alimentados nin aseados e que había persoal contratado de xeito irregular. Uns días despois, a Xunta pechaba outra residencia, San Gabriel, en Xinzo. A Asociación por el Estea inauguraba a súa nova sede no barrio das Lagoas. Hoxe non inauguramos só un local, inauguramos un proxecto colectivo construído paso a paso, esforzo, ilusión e compromiso das familias de Por el Estea, é o que temos hoxe aquí. Por eles naceu da vontade da resposta dunha necesidade que todos coñecemos en Ourense. Precisaba un espazo especializado próximo de apoio e acompañamiento para as persoas con autismo e as súas familias. Este local novo é a mellor demostración que todos xuntos podemos facer que nosos soños se convertan en realidad. Este espazo representa algo moi importante, que é a esperanza, a acollida e, sobre todo, a comunidade. A Garda Civil de Verín detivo a un home de 63 anos, veciño de Feilas, Vilar de Vos, como presunto autor dun delito de tentativa de homicidio. O home acudira á casa do agredido, aparentemente para pedirlle o pago dunha débeda, e acoitelouno ata en 23 ocasións. Anxo Quintana recibiu a medalla a promoción dos valores da igualdade, unha distinción outorgada polo Ministerio de Igualdade para recoñecer as persoas que contribuíron á aprobación da Lei Orgánica 1/2024 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, coincidindo co 20º aniversario desta normativa. Recordo perfectamente a ilusión, a esperanza que aquelo despertou, e estou seguro de que na cabeza de todos os que participamos naquela elaboración circulaban moitísimas cousas, non? Pero seguro que nin se nos pasaba pola cabeza que en algún momento da nosa vida posterior íbamos a ter que loitar por manter aqueles dereitos que se estaban a consagrar. Sempre pensamos que aquelo era un primeiro paso, pequeno, pero importante, pero que habería que dar moitos máis. Resulta, cando menos preocupante, que a día de hoxe estemos inmersos na batalla por conservar os dereitos das mulleres, por conservar os principios de igualdade. Unhas horas despois de que o Partido Socialista se aliase con Democracia Ourensana, permitindo a Jácome sacar adiante unha millonaria modificación de crédito, o concelleiro socialista José Ángel Vázquez Barquero anunciaba a súa dimisión. Barquero xa non participara no pleno desa mañá. O piloto ourensán Miguel Gayoso proclamábase campión galego da Sandero Evo Cup Galicia. Viñamos ca idea un pouco de ir algo máis a modo, con cabeza algo máis fría, pero bueno, ao final estamos correndo, voume quentando pouco a pouco e ao final saliron uns tempos moi bons, cun ritmo cómodo, así que pudemos apretar. Nada, esto é todo gracias ao traballo durante todo o ano do meu copy excelente Carlos, de toda a familia, amigos, patrocinadores, e o increíble equipo e asistencia que teño de Egipto Motor, que a verdade é que non tuveron ningún fallo en todo o ano. Nós intentamos tamén facer moi ben o noso traballo e así salen as cousas. A Fiscalía de Medio Ambiente de Ourense, dirixida pola muller que uns días despois sería nomeada fiscal xefa de Galicia, Carmen Eiró, responsabiliza ao máximo mandatario da cidade, Gonzalo Pérez Jácome, de delinquir por ser consentidor da contaminación acústica nocturna que levan soportado os veciños das rúas Cabeza de Manzaneda e Pena Corneira, no casco vello da cidade. A denuncia sentaba un precedente histórico. A Audiencia Provincial de Ourense absolveu o ex empleado das Pozas da Chavasqueira e o seu amigo do delito de incendio con perigo para a vida e integridade física, polo que foron xulgados 6 anos e medio despois da total destrucción da instalación emblema do termalismo na cidade a noite do 24 de abril de 2019. Fuxido antes de ter que entrar no cárcere, en novembro era detido en La Habana o profesor pederasta Martiño Ramos e producíase un novo capítulo no enfrentamento que Jácome mantén cos praceiros. Novembro foi tamén o mes no que finalmente saíu adiante a moción de censura de Manzaneda. O Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación decretaba o 13 de novembro o confinamento obrigatorio de todas as aves de corral que se crían ao aire libre en España, co obxectivo de reforzar as medidas preventivas fronte á gripe aviar ante o incremento do risco de expansión da enfermidade. Un accidente laboral en San Cibrao das Viñas deixaba unha persoa falecida e outra ferida nas obras do AVE. O sinistro tiña lugar na boca norte do túnel do AVE, cerca do polígono Barreiros. Os dous homes quedaron atrapados por unha peza dunha plataforma elevadora. Os veciños de Valle Inclán mobilízanse para acadar o peche da discoteca Desorden. Desde a súa reapertura, a situación volveuse insoportable. Me levanto muy temprano, salgo tarde de trabajar, intento dormir lo que puedo, pero tengo que recurrir al médico porque no consigo dormir. O sea, yo me despierto escuchando a la gente cantando, o sea, distingo la canción que está sonando. Aparte del ruido de la música del boom, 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 o sea, me podría poner a cantar porque reconozco la canción. Yo me voy a la finca el fin de semana porque no quiero tener la pesadilla de antes, ahora ya no estoy trabajando. Antes es que tenía que tomar ansiolíticos porque aquello era, pues eso, un paso doble lo bailabas tranquilamente. No, esto es demasiado, no es fácil aguantarlo, ¿eh? Amable Fernández deixaba de ser alcalde de Manzaneda tras a moción de censura asinada polo Partido Popular e dous tránsfugas o 24 de novembro. Prevista para o 29 de outubro, fora suspendida polo xulgado contencioso administrativo número 1 de Ourense tras aceptar a medida cautelar presentada por Fernández ao existir posibles causas de nulidade. Non é un día fácil para ninguén neste pleno. Unha moción de censura nunca se debe entender como unha confrontación persoal, senón como un mecanismo democrático para conseguir un rumbo que, a juicio da maioría deste grupo, debe cambiar. O que sinto é que se transformase nunha telenovela victimista, menosprezando e vilipendiando aos compañeiros desta corporación, os cales sempre nos comportamos máis que cordialmente, con afán de sumar e de aportar, como sabe perfectamente. Chegar a denunciar a un traballador e compañeiro seu únicamente para poder usar uns días máis os medios e os cartos do Concello para facer campaña electoral é unha baixeza moral que sinceramente non esperaba de vostede, como outras moitas formas de actuar que nos levou a este momento. Finalmente, e tras ser descuberto o seu paradoiro grazas á Asociación Madres Protectoras, o pederasta Martiño Ramos Soto foi detido polas autoridades cubanas en La Habana. O profesor de música condenado en firme a 13 anos de prisión por violar reiteradamente unha nena era un dos 10 homes máis buscados pola xustiza española. O Concello de Ourense ordenaba o desaloxo dos praceiros da Alameda antes de fin de ano, concedendo un prazo máximo de 30 días para que abandonasen o mercado provisional da Alameda. As reaccións non se fixeron esperar. Estamos un poco todos a la espera, un desastre, porque ya me contarás, llegas aquí, no sabes si puedes descargar, si va a haber ventas, si nos echan, la plaza está reformada pero no está terminada, según tengo entendido, y le tendrán que buscar una solución, porque no van a dejar el mercado a Ourense sin la plaza de abasto. A ver, mi caso es más fácil, yo no tengo neveras, no tengo pescado, carne, es más fácil el traslado. Pero todos los demás, Dios mío, yo no me quiero imaginar cómo van a hacer, Muy complicado. Haberá que esperar que cheguen e nos barran do sitio, non hai moito máis. Vos non vos plantexades, no caso de ter que asumir os custos, ir para alí? A ver, teño entendido de que sí había un aval por parte, teño entendido, falo, por parte da Xunta para que nós asumíramos parte do coste. Pero eu creo que nin así. No, a ver, o plazo é inviable. E o que non vas é asumir o coste si tes que estar medio ano, un ano ou que sea, mentras duran as obras. Despois volves pa eso, empezas fora, claro, empezas en outro sitio. Yo prefiero que esté la plaza allí que aquí. Muy bien, gracias. No sé, yo aquí desde luego estoy muy bien. Me queda muy a mano. Mejor que abajo, pero bueno, eso ya no lo puedo arreglar. Si tienen que marchar, pues allí tienen los sitios todos nuevos y se estarán cómodos también. Ah, pois mal, moi mal, moi mal. Porque yo soy de Canarias y en todas las islas hay 2 y 3 mercados con los productos típicos de allá, con lo que siembran en sus huertas y no. Y eso sí que me parecía, pero muy mal. Así que hay que ponerlos donde ellos quieran para vender y que vendan bien. Además que tienen un producto todo muy bueno. A ver, nosotros no hemos incumplido ninguna parte del convenio regulador de la Plaza de Abastos, ni el que teníamos del año 2000, ni el que se firmó en el año 2018, ninguna. Él nos pidió, que nos exigió en una notificación que teníamos que hacer el proyecto para ir para abajo porque da por sentado que está inacabado. Y nosotros pedimos, y que si no nos desalojaba en un plazo de 2 meses. Un proyecto de esa envergadura no se hace en 2 meses, eso está contratado con un arquitecta, pagado el primer plazo de ese proyecto y lo llevamos al juzgado. Y el juez lo que le dijo es que los plazos se suspendían, que no se hablaba de desalojo porque en ese momento no se estaba hablando, pero que si se hablaba en algún momento teníamos algo de desalojo, que volviéramos al juzgado. Entonces, él suspendió, el juez nos mandó a hacer el proyecto, que ya se vería quién lo pagaba, porque entendía que tampoco lo teníamos que pagar nosotros, porque es una obra, es que es de locura, es decir, que el inquilino tenga que pagarle las obras al dueño del local, vamos. En decembro, unha nova sacudía a veciñanza de Barbadás. Facíase pública a denuncia por acoso laboral dunha concelleira ao alcalde do municipio, Xosé Carlos Valcárcel. En 2026, o alcalde de Ourense terá que pasar polo xulgado alo menos ata en 3 ocasións. A primeira será o 13 de febreiro, venres de Entroido. O histórico balneario de Baños de Molgas terá unha nova vida como hotel de 4 estrelas. A instalación, referencia do termalismo ourensán, inaugurada no ano 1873, foi adquirida por un grupo hoteleiro tras un longo e complexo proceso de venta. O balneario levaba pechado desde marzo de 2023. Un edil do Concello de Barbadás denunciou polo canal interno do Partido Socialista o alcalde Xosé Carlos Valcárcel. Gómez Besteiro pedía a súa dimisión. O rexedor negouse a dimitir, efectuando a súa denuncia como militante. Días despois, as 5 concelleiras socialistas abandonarían o grupo de goberno, quedando Valcárcel solamente con 2 edís. E chegamos ao final. Se tiveramos que resumir nun único titular o ano 2025, diríamos que foi o ano no que vimos arder a provincia. Agora agardamos que en 2026 continúen aí con nós, prometemos seguir informando.